establecer vínculos entre os distintos axentes que interveñen no proceso da oferta e da demanda laboral. Con este obxectivo nace en Boiro a primeira Feira do Emprego, que arrancaba esta mañá con dous foros sobre os eixos do desenvolvemento económico e as estrategias en materia de formación. Van a estar representados tanto as empresas como os profesionales relativos ao emprego e nesta primeira xornada e xa mañán pues, vai estar todos os demandantes de emprego que podemos buscar e as sinerxias entre a administración, empresas e demandantes de emprego para a creación de, como non podía ser de outra maneira, de emprego, non? Porque creemos que o emprego é o que dá a vida a un pobo e dende Boiro e dende Barbanza queremos que seamos unha referencia a nivel de Galicia na creación de emprego porque iso que crea riqueza, non? A feira nace con vocación de continuidade e coa fin de consolidarse como unha ferramenta necesaria para a creación de sinerxias entre as empresas e os seus potenciais traballadores. Nace con vocación de permanencia, exactamente. Creemos que é unha ferramenta que vai funcionar, creemos que é necesario, como decía antes o señor alcalde, creemos que hai que buscar esas sinerxias que todos temos e ademais é en interés de todos. As empresas necesitan buscar personal cualificado, o personal cualificado necesita encontrar ese posto de traballo que de algún xeito responda á súa formación, á súa especialidade e ás veces incluso senter esta hai oportunidades tamén de desenvolver, de formarte dentro da propia empresa sen necesidade de que teñas que chegar a ela xa con unha titulación, con unha formación acreditada, en fin, todas estas posibilidades que xa en distintos rangos están aí. O que temos é que facer que, como decía antes, uns saibamos dos outros. A feira continúa mañá venres cunha xornada na que as empresas da comarca instalarán os seus expositores destinados a demandantes de emprego. Impartiránse ademais varias charlas sobre a busca activa de emprego, o emprendemento, a orientación laboral ou a inserción laboral das persoas con discapacidade ou en risco de exclusión.